que nos van a permitir clarexar un conxunto de conceptos que están hoxe enriba da mesa, como nación, nacionalismo, federalismo, soberanía, etc. E, ademais, da lectura do seu libro se desprende algunha alternativa para, de alguma maneira, conxugar os valores democráticos, o espacio territorial, as identidades, nunha formulación que ele chama federalismo multinacional. Quixera tamén, lóxicamente, agradecer ao profesor Francisco Camaño, catedrático de Dereito Constitucional da Universidade da Coruña, a súa presencia aquí tamén, a súa disponibilidade para facer a presentación do autor e do libro. Está, digamos, tamén sobradamente cualificado e con aportacións importantes no campo do federalismo, da democracia federal. Recordo aquí o seu verdadeiro libro Democracia Federal, apuntes sobre España, me parece que así se titulaba. E, polo tanto, penso que estamos en presencia de dúas personas que os investigadores, ao mesmo tempo os estudiosos do tema federal, nacional e constitucional, que van a un alto nivel na presentación deste libro do profesor Ramón. Sin máis preámbulos, cedo a palabra ao profesor Francisco. Moitas grazas, boas tardes a todas, a todos. E para min é realmente un placer e unha débeda con Ramón Maiz, por razóns que agora explicarei, estar aquí nesta tardiña para falar dun novo libro deste especialista, un dos grandes en materia de nacionalismo e de federalismo. As razóns son varias. A miña vida universitaria comezou da súa mão e, por tanto, esas débedas son sempre continuas, pero máis que iso, que é casi unha débeda de formación académica, a miña é unha débeda fundamentalmente intelectual nestes temas. Non é casualidade que eu tamén traballo, que ás veces desde outra perspectiva, que a miña do dereito constitucional, pero sempre nas estruturas territoriais, a relación entre a soberanía, os estados, territorios, e como xestionar esos espacios de convivencia. E gran parte, inda que o fago do dereito constitucional, gran parte eu debo ao profesor Ramón Maiz. As súas reflexións moito máis quedas, moito máis de fondo, moito máis de pensamento repousado, que o que é unha sentencia do Tribunal Constitucional, unha lei, un estatuto de autonomía, a unha sentencia do Tribunal de Canadiano ou calquer outra resolución inmediata. A obra de Ramón Maiz é unha obra feita dende moitas horas de lectura, dende moitas horas de biblioteca, dende moitas horas de discusión, e, por tanto, máis dende unha tarde permanente de chuvia petando nos cristales, con alguén dentro, al lado dun lume, leendo e estudiando, que é a que ten que estar arranxando entre moitas cousas e atento ao ritmo da actualidade. Iso reflexase moi ben neste libro. É un libro que, cando o vin, chameno, non só para dar as gracias por ele, sino para felicitalo, porque creo que faltaba na obra de Ramón Maiz. Moitas das cousas que están aquí, o autor o recoñece na súa propia introducción, son análisis que fixo noutros momentos da súa vida, en situacións distintas, e, por lo tanto, en fases intelectuais tamén distintas. O que ten o libro é o produto desa madurez que se vai forxando co paso do tempo. Para no autor, o nacionalismo e o federalismo, cecais o nacionalismo, que é a primeira enquedanza que comeza xa na súa tese de doutoramento, é unha especie de pensamento constante que vai tallando ao longo do tempo. E, por lo tanto, este libro é unha figura poliédrica que vai adquirindo forma progresivamente. E o pensamento de Ramón vai se facendo máis nítido, según se vai lendo no seu conxunto. Vese os elementos de ruptura co paso do tempo, os elementos tamén de reflexión, os elementos de discontinuidade na súa forma de pensar, de razar hasta que ao final as pezas van encaixando. A mí recorda un pouco esta forma de pintar que ten Antonio López, que
horas e horas diante dun cuadro, deixarlo no sitio do seu estudo, volver no próximo gran para que a luz sea a mesma que tivo, volver dentro de 6 anos, dentro de 7 anos, e sempre estar nese cuadro permanentemente inacabado, no que busca un pouco reflexar a súa inquietude, os seus sentimentos históricos. Pois neste tema, este libro que temos, Nacionalismo e Federalismo, de Ramón Bay, é xustamente un pouco eso. A obra escultórica feita a base de pensamento e de traballo, donde vai tocando dous temas que, na miña opinión, ele me pode corregir moito mellor, son case, cando lees de novo con detenimento, son case obsesivos. Por un lado, como mezclar razón e sentimento, que non é fácil nas estructuras políticas. A racionalidade e a emotividade. Hoxe que falamos e estamos casi na chamada democracia sentimental, onde probablemente as emocións e os sentimentos moven máis os comportamentos políticos que a razonabilidade das decisións, neste mundo dos Twitter, dos Facebook, dos impulsos, de bottom to up, da baixo arriba, maiorías ocasionales que deciden todo, desaparecen desorganizadas, por lo tanto, e ocasionales, neste mundo da emotividade, dende fai moitos anos. Todo o tema da nacionalidade, do nacionalismo, das estructuras trasladadas ao Estado, están pensadas desde esta óptica na obra de Ramón Bay. Para él, temas tales como a soberanía, a convivencia, o Estado non son só elementos de estructuras xurídicas, sino que son basicamente elementos culturales, formas de ser, e por tanto teñen cargas emotivas. Cada cousa, e isto se demostra moi ben, non só da idea de nación, senón moito máis difícil da idea de federalismo. O federalismo non é para Ramón Bay, e eu aí apúntome como discípulo do maestro, non é exclusivamente un conxunto de instrumentos xurídicos e técnicos que ten o legislador ou ten os constituintes para armar como unha superestructura xurídica. Non é un problema, por tanto, de competencia, de reformar o Senado, de facelo máis bonito, menos bonito, de se é Cámara de Representación, de se hai que dar máis competencias ou menos. É, sobre todo, unha forma de entender a convivencia democrática. É unha variable democrática, a variable federal, e, por tanto, é unha cultura. E donde non hai cultura federal é casi prácticamente imposible implantar sistemas federales. Non famoso, donde tan pronto ponen uns ordenadores nas escolas de Extremadura, salta alguén dicindo que hai unha enorme desigualdade, porque claro, na Extremadura ten ordenadores e os rapaces en Galicia non o ten, donde o xuicio absolutamente permanente de agravios corporativos é persistente entre uns e outros. Que cultura federal podemos esperar? Por lo tanto, os intentos de artellar modelos federais sin unha cultura política de reflexión, e digo cultura política non partidaria, sino social, acerca do que é o federalismo ben entendido, é unha reflexión de fondo que poderedes encontrar neste excelente libro de Ramón Bay. Primeiro, a nación e o nacionalismo. E arranca, digamos, de dos padres fundadores da Constitución norteamericana, os verdadeiros artelladores, e creadores do federalismo nacional, hasta a reflexión sobre a nación terrenal, pasando por o concepto de sentimento cívico e arraigo na Francia golista ou na época revolucionaria con pensamento de Sieyès acerca da idea de nación. Todas estas pezas foronse labrando pouco a pouco, unha arriba de outra, mediante análisis reposados, sin pretender quitar grandes conclusións teóricas, senón cada conclusión na súa peza, no seu momento, e a partir de aí esta obra acaba con unha conclusión que podemos ou non compartir, pero que ten, sobre todo, un background, un fundamento moi profundo, moi arraigado no pensamento político, na análise política e, sobre todo, tamén nas vivencias políticas, que é o elemento máis importante. E é a defensa que fai Ramón Bay da posibilidade, e eu aquí teño as miñas dúbidas, que despois falaremos, se toca no debate, algo sobre un federalismo plurinacional como solución posible para algúns estados que teñen, como noso, algúns problemas de configuración dunha mesma realidade, como un proxecto de convivencia colectiva. Como arranxar ese proxecto de convivencia colectiva, intentando integrar o que ele chama un concepto non nacionalista de nación, que é un concepto verdadeiramente atractivo,
que non ten nada que ver con isto que se chama patriotismo constitucional, con isto que se chama civismo multicultural, diversas expresións. Na definición que lle dá Ramón Maiz ten un concepto e un punto ben distinto. A él que preocupa precisamente que os nacionalismos, sexan de Estado ou sexan periféricos, teñan provocado na grande maioría de opinión pública, nas opinións públicas, digamos, un certo un certo cansancio, un certo desentenderse deste discurso do nacionalismo, unha certa fatiga de soportar permanentemente esta loita entre uns e outros. Cando ele defende un concepto non nacionalista de nación, o que quere decir é, ás veces as maiorías políticas utilizan palabras como patriotismo cívico sinceramente para agochar un nacionalismo mayoritario. E, por lo tanto, baixo este tipo de estructuras, eso que tamén se chama nacionalismo banal ou final, o que aparece é un nacionalismo unilateral que pretende, de alguna maneira, sin decirlo, ser un nacionalismo que pouco a pouco, no proceso de integración, vaya agotando aos demais. Sin embargo, o que ele chama un nacionalismo ou un concepto de nación non nacionalista é justamente o contrario. É unha nación cívica donde non caben os nacionalismos excluintes, nin por tanto a idea de querer terminar. Antes ben, sería a idea de unha construcción na que a maioría de algún xeito admite e controla as súas propias limitacións non para facer un sitio os demais, sino para pactar cos demais. En igualdade casi de plano, esta é unha das ideas do federalismo, casi en de orixe, en igualdade unha forma posible de convivencia. Xa sei que isto pode sonar, porque están aquí como elementos demasiado teóricos, pero embargantes, eu sí que como constitucionalista non quería afirmar, teñen unha plasmación xurídica inmediata. O pensamento de Ramón pódese traducir prácticamente en un montón de asuntos que estamos a tratar aquí. E este tipo de enfoques e de reflexións que non son as habituais, que son as que non vemos xa nas páginas dos diarios, porque están pendientes dunha comunicación acelerada e acabamos aqueles editoriales ou aqueles artigos de opinión profundos e reflexivos. Todo isto que imos perdendo, eu vos invito a que o podades recuperar con certa complexidade, verdade, non é unha cousa sincera de leer, é unha cousa para pensar este libro de Ramón Maiz, para pensar sobre o que propón e para pensar sobre o que outros pensaban e reflexionar na súa man. É un libro, por tanto, complexo, pero un libro tan fructífero cando se conclui e un pecha a última página, séntase e despois de ver todas as reflexións, as opinións, os inventos da historia, as propostas que o recorren, sentarse e empezar a pensar sobre o que nos acontece, porque, de feito, se estes libros existen, como de Ramón, e teñen unha actualidade, é porque existen as condicións que están existindo. E non somente os nosos países, e o Reino Unido, e Bélgica, e Canadá, e moitas outras democracias. Os problemas das identidades están a florecer baixo diversas fórmulas, e, por lo tanto, temos que buscar como as democracias son quen desespedadas, facendo compatible a regla da maioría co entendemento, sin embargo, das diferentes. E ese xogo de equilibrio é tan vital para nós sobrevivir como comunidades democráticas, por lo menos como democracias non iliberales, non con certa cultura liberal, deberíamos telo casi como un elemento de cabeceira, lelo tranquilamente, sosegadamente, línea a línea, página a página, e disfrutar do conhecimento que nos vai a transmitir. A idea de leer todo o que despois cita. E eso supón, como veredes, o complexo de apoio nas súas lecturas, que solamente como fai as citas a pé de página, somente eso, xa por si só, é unha verdadeira biblioteca de información para os que se queren achegar a este tipo de análisis. É un análisis non dun especialista, sino dun super especialista, que leva anos dedicado a este tipo de asuntos e donde calquer línea, calquer comentario dos que aparece, e moitos son fundamentais, eu vou só coller un dos últimos, para darle despois a palabra, son importantísimos. Por exemplo, hai unhas líneas onde se nos di
que non é de todo certo que primeiro fora a nación e despois o Estado. Non sei, isto é verdadeiramente non é o habitual, normalmente se nos di que primeiro a nación e despois o Estado. Que o proceso de formación do Estado moderno, o proceso de formación das nacións, son procesos que foron da mano e que ao facerse o Estado, ao facerse a administración, naceron as fronteiras, de nacer as fronteiras os sentimentos de identidade dos espacios e as escolas públicas e, por tanto, formas de condicionar culturas generalizadas e que estes fenómenos que se van producindo na historia non son tan simples como a menudo se nos contan, senón que existen complexidades inherentes moi grandes, moi fortes e que, por tanto, realmente cada Estado tende a crear ou a constituir a propia nación, cuestión distinta que nese proceso haxa algúns Estados que non teñan logrado esa solución final e, por tanto, teñan que buscar agora soluciones donde a democracia intermedia son máis posibles. Ou tamén, cando nos di, por exemplo, que isto de que o nacionalismo é unha cousa absolutamente alexada da democracia, pois non é de todo certo. De feito, a idea de democracia parte históricamente tamén das necesidades de construir nacións e, por tanto, de facer partícipes a xente nas estruturas de decisión na comunidade. Todas estas complexidades están neste excelentísimo libro, magnífico na súa escritura, magnífico no seu pensamento, e que son de unha absoluta actualidade. Eu pecho, por tanto, a miña pequena intervención, agardando que o podades mercar, que o podades ler, e que podades disfrutar comigo, pensando en compañía de outros, ou en soledade, acerca das moitas cousas que a vida nos ten enseñado, que o pensamento de outros ten posto de manifesto e que acaso nos perdemos porque vivimos a ritmo de un tuit, a ritmo de un programa de televisión, xa non de películas de cine que son moi longas, senón de series de plataforma que podemos baixar, e frente a eso, lecturas como estas son absolutamente recomendables. Moitas gracias. Muchísimas gracias, Fran. Muchísimas gracias a todo Ateneo por la invitación que me vai permitir dialogar sobre algúns dos contidos da miña proposta desenvolta neste libro Nacionalismo e Federalismo. Moitas grazas tamén a todos e a todas que asistides a esta presentación, que quixera que fora máis que nada un diálogo máis que contar. Casi non sería que despois da intervención de Fran eu calara e pasáramos ao turno das preguntas. Ben se ven a desmesura dos seus eloxios, pois o rango da súa amistade de hai moitos anos. Os apuntamentos que cae sobre por que se escribe este libro, porque como abordo trato de dar os temas, e en terceiro lugar que é o que sostén, que é o que argumento en breve neste libro. Pois breve, comenzando por as razóns. As razóns teñen menos que ver en contra de veces unha das súas páxinas con algo que nos anales se chamaba a causa, no sentido das ciencias, de buscar a causalidade, senón a causa de os cruzados da causa, os cruzados da causa, é dicir, na razón de compromiso político había conta de que en España dase unha anomalía extraordinaria na que, sendo como é un país plurinacional, pois a construcción das súas estructuras constitucionais, políticas e mesmo ideolóxicas dominantes se fixeron desde a Revolución e a Constitución de Cádiz ao marxe e en oposición directa ao reconhecimento da diversidade. A anomalía de que estamos en un país, o único país do mundo, porque federalismo quer decir balcanización de España, a ruptura do Estado, e non o que se ve distinto no século XVIII, construir unha unión federal. A anomalía, en fin, de que o
propio Estado que se comezou a edificar na Constitución do 68 tiña algúns componentes fundamentais de índole federal, só que se facía federalismo, tamén antifederalismo, sen decirlo. E claro, a base de tanta negación da tradición, de tanto liberalismo, por decirlo en palabras de Argüelles, de que teño por ben a ser liberal na medida en que podamos rematar dunha vez e para todas co federalismo, frase sexual do gran líder e orador, el divino, chamaba, da Constitución de Cádiz, pois temos na cerna do noso código xenético, político, institucional, esa idea de unidade, de homogeneidade, de nacionalismo de Estado, que aspira a ser liberal tamén sin conseguirlo de todo, e, por lo tanto, teño que confesarlo. A idea fundamental é tentar de participar na batalla ideolóxica. O ideario federal en España, de tan perdido, de tantas diatribas que ten sufrido, de tantas malinterpretacións e falseamentos, mesmo da propia tradición federal e republicana que temos no país, pois necesita unha defensa, unha argumentación extra, se se quere decir así, requintar conceptos que se dan por sabidos, analizar de onde veñen estas toda esta xenreira que a idea de pluralismo, de federalismo supón. Por lo tanto, é esa idea fundamental de participar na loita ideolóxica que move esta reflexión. A dereita política ten convencido a opinión pública española hai moitos anos de que federal é justamente pois un insulto. Volvemos a Galdós, cando vexo usted, don José, moi federal esta tarde. Seguimos nesa perspectiva. Federal é desunión, fractura, cando, desde o século XVIII, mesmo antes, o libro federal e o D'Altusio, a política de D'Altusio no século XVII, 1603 exactamente, resulta que o federalismo se chama desde ya os simbióticos, é simbiose. Xa Lucrecio falaba de fede a natura, federal, que decir que se entexo, esa ser unión, pacto, acordo, confianza, fedus e filhos. E aquí, sin embargo, non. Por lo tanto, ese esquecemento da tradición que nos leva a que teñamos desmemoriado a alguén que escribiu o mellor libro político do século XIX español, como Pi Margall, as nacionalidades, algo asombroso, intelectual cando se ve a día de hoxe por decir España e Europa, por esa tradición de insistir en conceptos viciados como o de soberanía, sexa soberanía nacional desde o Estado, sea de soberanía contra o Estado, como agora insistirei, en definitiva necesita justamente invocar na nosa loita política a causa. O federalismo non nace simplemente porque teñamos algunhas estruturas federais, necesita un combate ideolóxico e a teoría, neste caso, a teoría política serve para darlle, digamos, as argumentacións ideolóxicas, pois, contra a estabilidade, facelas máis sistemáticas, clarificar conceptos e proceder críticamente. Esa é a miña idea. Proceder empregando que, digamos antes, como intento facer isto? Pois acudindo a disciplinas varias, para darlle unha ollada ao tema que é moi complexo, pois desde a historia do pensamento, desde a ciencia política e desde a teoría política. Desde esa perspectiva, pois analizar conceptos e argumentacións que vimos dando por sabidas e autoevidentes do século XIX, como mínimo, e que, sin embargo, pois son extraordinariamente problemáticas e nonsense, moitas veces. Non dispoño tempo, pero poño dous conceptos fundamentais que explicamos todos os días. Primeiro, o concepto de soberanía. Claro, soberanía é un concepto teolóxico secularizado que nos supón pensar a política en termos de poder, por decirlo nos termos dos clásicos, ilimitado, indivisible e indelegable. Pensar o poder, quer do monarca, quer da nación, do povo, ou mesmo do parlamento, no británico, nos termos de un poder que na reside un poder ilimitado, fainos incapaces de pensar o poder político democrático horizontalmente. O
problema da soberanía non é que haxa trasladada de monarca ao povo ou a nación. O problema da soberanía é que é un concepto inservible para pensar na súa democracia. Absolutamente inservible, porque entende que na Albures reside un poder último, decisivo, e isto se foi sometido a crítica por eso puto a historia do pensamento político, primeiro por Madison, cando nos di que o sistema de Estados Unidos ou asume a perspectiva teórica da soberanía compartida, aquí en España sona como unha enormidade, por Madison, un gran revolucionario e radicalón, todo o mundo sabe, que discutía con Jefferson, e era a versión moderada da independencia. Si a soberanía non está compartida, o sistema de Estados Unidos de América é unha quimera. E, sin duda, por si é na Revolución Francesa, tamén que, si asumimos a idea de constitución, dentro dun Estado constitucional non hai lugar para soberano algún, porque todos os poderes están limitados. Son dúas críticas teóricas, acá, con moita precisión, que non tenho tempo para desenvolver, decisivas e fundamentais. Tan e así que, cando se recupera o concepto de soberanía na súa máxima expresión, ven da man dun gran teórico, nacionalsocialismo, neste caso, que Carl Schmitt, que descubre que a esencia da soberanía. A esencia da soberanía é soberano que decide o estado de excepción. Efectivamente. Porque somente en termos de abolición do dereito, da limitación, da idea de que o poder está limitado, é pensable que en algures sexa o povo, a nación, o que quer. Existe un poder desas condicións. Asunto secularizado da omnipotencia divina. Ni máis, ni menos. Si queremos facer democracia, acoger ese concepto, sexa desde o Estado contra o Estado, se rouba para uns, se nega para outros, estamos presos da mesma trampa conceptual. E como dicía Tabucchi, as palabras son as cousas. Se queremos facer unha democracia, non podemos construir a altura dos nosos tempos con vocabulario inútil e menos que reviva a teoloxía política. Referido a argumentos, pois, por exemplo, o argumento reiterado da saciedade do Estado-nación, sexa na versión Estado Nacional, cada Estado somente admite dentro das súas fronteiras unha nación, teoría do Estado Nacional, ou unha súa contra, principio das nacionalidades. Cada nación ten dereito a ter o seu propio Estado. Esta autoevidencia de que o fin do Estado ten dentro de sí unha sola nación e que toda nación está destinada por non se sabe que estranas de teolóxicas razóns a dispor dun só Estado, despois monoteísmo, despois monismo absolutamente esencialista, despois isto de argumentación alguna, simplemente porque sí, e o que é increíble é que a gran contienda entre nacionalismo de Estado e nacionalismo contra o Estado, que se molen a palos e se levan deu lugar a moitas perdas de vidas humanas e a guerras e batallas intensas durante 2 séculos, resulta que comparten a mesma premisa esencial, que é a premisa do monismo. Un Estado, unha nación, un Estado. Tanto ten. Son argumentos que, do mesmo xeito que a soberanía nos impide pensar en horizontal, entender soberanía compartida, por tanto, principio de competencia, nos leva sempre a pensar en xerarquía, en verticalidade, a esa pirámide que situamos no puño da pirámide, esa obsesión. Somos a nación e o povo, o parlamento, o rei. Até o argumento deste Estado e nación, desa mímese, pois leva tamén é imposible pensar o gran desafío que temos na actualidade. Por ser generoso na actualidade, por exemplo, non se pensou na disolución do Imperio Austro-Húngaro. E xa hai bibliografía daquela de que fala, non coinciden as fronteiras, as nacións, as linguas, e, por tanto, o problema e o desafío é o pluralismo. Como podemos pensar un esquema monista, monoteísta, pensar o feito independente do pluralismo, de religión, de lingua que temos en cada territorio, por moi pequeno sexa? A idea de que hai, por fin, unha homoxeneidade faise somente ao coste da depuración e a ablación do heteroxénero do xénero do povo. E iso non ten máis que diversos graus de un criterio mayoritario, unha cultura que é a cultura da maioría, dun Estado nacionalizador. Non, o Estado nacional é Estado nacionalizador. Derruba todas as nacións interiores, proíbe as súas linguas. E as nacións que queren Estado o queren a súa vez para fazer o que fixo o Estado Nacional no seu día, é dicir, impoñer no mesmo territorio ao servizo da maioría nacional dunha lingua, reproducindo miméticamente o proceso. Non nos engañemos, isto é a batalla. É feroz, pero a presuposto teórico que reside tras ambas posicións é o mesmo. Como recoñecer o pluralismo, que é o noso gran desafío, a convivencia entre diversos de religión, de modos de vida, de sexualidade, de linguas, de culturas, dentro dunha cidade, como dentro dun país
por máis pequeno que sexa, España, Alemania, Cataluña, Estados Unidos, Santiago de Compostela, o pluralismo é o noso desafío. Como establecer, acomodar? Non ten resposta desde esa lógica, ninguna. Nesa perspectiva, que é o que se sostén aquí? Pois, o punto de partida na que se ancora teóricamente pois, esta idea de federalismo plurinacional é devedora dunha reformulación tanto da idea de nación como da idea de federalismo como apuntou Francisco Camaño antes. Por resumir, eu diría que o que vexo en ambos os dous elementos, nación e federación, a miña perspectiva é que ambos dous non son estructuras, nin estructuras étnico-lingüísticas, nin estructuras político-institucionais, que son procesos contingentes, abertos, con antagonismo político, e que, por tanto, a política é o elemento constitutivo, non é unha estructura, unha lei, unha constitución, non é unha etnia, unha lingua previamente dadas, é justamente ese proceso, a nación como un proceso de construcción contingente, que pode triunfar ou fracasar, e, sobre todo, o que é máis importante, que pode dar lugar a unha nación xenófoba ou a unha nación incluinte. E a federación é exactamente igual, as federacións non son estructuras estables, aquí falamos en España sempre, compre pechar o sistema, cando pechamos o sistema, federalismo é por definición sin teito, porque é negociación, é gobernar mediante acordos, e acordos entre iguales son acordos revisables, a medida que cambian as cousas. Por tanto, a federación é tamén unha idea adaptativa, é un proceso, as federacións que triunfan son aquelas que son flexibles, que evolúen no tempo, que cambian, que revisan, corrixen institucionalmente os seus hábitos, que desenvolven unha cultura federal adaptativa. Por tanto, isto nos leva a desbotar calquer tipo de esencialismo dunha idea de nación, sexa de España, sexa Cataluña, a idea de pensar as nacións como conxuntos sempre en construcción, plurais, resultados contingentes de procesos, e desde logo, pois, non, esa idea de endérega como, digamos así, como un exterior constitutivo, sempre hai un outro, a veces o outro está dentro de nós, un de interior, o concepto de Fichte, outras veces o inmigrante que chega, outras veces é o que non participa dos procesos da maioría nacional, sempre hai alguén que non é dos nosos, ou non é inteiramente dos nosos, e, por tanto, cidadanía de segundo. Moitas veces, fíjate, con esta perspectiva, atendemos para calificar e entender as nacións a que objetivos se piden. Autodeterminación, secesión, federalismo, autonomía. Absolutamente engañoso. A operación decisiva de todo nacionalismo, desde o contraestado, é precisamente a definición de nosotros. Quen somos nós, quen son eles, que é o propio, que é o alleo. En última instancia, que é o amigo, que é o enemigo. Esa é a tarefa fundamental da política. Mais que consecuencias se lle derivan, se falamos logo entre secesión, federalismo, confederación, ao que queiramos falar, todo está condicionado por como construímos o nosotros. E o noso, o propio, frente ao alleo, e aquí non é dos nosos. Cambiamos rapidamente como vemos a perspectiva. Por eso, a revisión do concepto de nación é absolutamente fundamental. O mesmo que pasa ca concepción do federalismo. Si asumimos unha idea de federalismo, pero pensamos, federalismo, eso sí, pero, por decirlo en terminología do siglo XIX, sano e bien entendido, que se decía do regionalismo. É dicir, cooperativo, é dicir, simétrico. Non me estamos entendendo nada. Ningún federalismo foi nunca simétrico. O federalismo cooperativo é un invento alemán que non funcionou en Alemania, que están desmontando aí 20 anos, ao menos, que nos corrixe. Pero a idea básica é que o federalismo é unha estructura adaptativa, conece elementos fundamentais, pero fundamentais precisamente porque se adaptan, porque son flexibles, son elásticos, non son rígidos, non teñen ese rigor constitucionalizado, esa obsesión desde o Estado contra o Estado, en isto moito con Carlos Viver, dixan en terceiro tempo, compre blindar as competencias, as competencias son carentes de blindar, non se pode blindar nada. Vamos a unha obsesión reglamentista onde a realidade sempre vai superar calquer blindaxe. Pero vivimos esa perspectiva do federalismo como un modelo adaptativo que permite un goberno multinivel, multinivel quer decir non somente do Estado,
das nacións internas dentro do Estado e as regións, sino tamén cara arriba, cara a Europa e tamén multinivel cara abaixo, porque o federalismo se esquece muitísimas veces é municipalista. Non hai unha nova centralización. O poder municipal é a base fundamental en todos os teóricos do federalismo, constituye o auténtico goberno das cidades e, por lo tanto, o federalismo é municipalista. E, además disto, o federalismo desde Artusio é igualitarista. Non podemos pensar a igualdade material se non hai unha base territorial de solidaridade interterritorial. Non nos engañemos. Claro que a renta, imposto da renta, pagan as persoas e non o pagan os territorios, sí. Pero son precisamente os mecanismos redistributivos. Se non temos solidaridade, se construimos un mundo de pequenas estados-nación, cada quen coas súas fronteiras, se ponemos dificultades, estamos indo directamente contra o ideario fundamental da esquerda do republicanismo, que é a igualdade material. Canto máis pequeno o espacio, menos solidaridade e, por lo tanto, desmontamos o mecanismo de transferencia de recursos no que se basa cualquier política de bienestar, de redistribución e de predistribución. Non nos engañemos a este respecto. Un discurso independentista non de ser a apoteose da democracia, con todos os respetos, é un discurso que hai que admitir, resulta perfectamente admisible desde postulados neoliberales, pero desde postulados da esquerda, a asumir que pequena nación con seu estadiño a ver se construímos e ir directamente á cerna fundamental da igualdade material. Impide, mediante territorios pequenos e balados, justamente o que xa construíu, por certo, teóricos como Otto Bauer, pois algo en tempo, a principios do século XX, no desmembramento do territorio austro-húngaro. En fin, federalismo nesa perspectiva que supón, xa para ir rematando, pois supón cousas ben concretas. No meu pensamento digo desa teoría política, de que temos que cambiar, que maneira de pensar as cousas, o mundo, que vocabularios, que conceptos novos. Pois significa cambiar bastantes cousas. Por exemplo, algúns xa fomos aí, reemplazar a soberanía nacional pola soberanía compartida. O que quer decir prescindir do vocabulario da soberanía dunha santa vez. Reemplazar o Estado nacionalizador, sexa o Estado-nación clásico, sexa novos nacións co seu Estado que aspiran a telo precisamente para producirlo en termos de Bildu no seu día. Nos aspiramos non a independencia de Euskadi, queremos a independencia para euskaldunizar Euskadi. Esta é a esencia e esta é a verdade do proceso, un Estado democrático e nacionalizador. Sempre repetir o que fixo o Estado-nación no seu día en pequeno, en territorios máis pequenos. Homoxenización ideal, de homoxenización frente ao pluralismo. Reemplazar o que se veía evidente desde a democracia. Unha democracia republicana non hai dereito de autodeterminación, pero que isto é un dereito de goberno, a pretensión de autodeterminación, pero mesmo esta está mal formulada, porque en democracia republicana non hai autodeterminación, hai codeterminación. Temos que decidir conjuntamente, e daí que os procesos en Quebec, en Escocia, que tanto se ponen de manifesto, son de codeterminación, de arranxo e de acordo, que é a autodeterminación, é menos como un dereito natural. Volvemos aquí anterior, o pensamento anterior a Kant. De que estamos falando? Frente ás, digamos, as declaracións unilaterais de independencia, o federalismo que propón é algo que pode sonar a comunión dos santos e un arcabio civil, que son acordos e negociación de espacios multilaterais, de interdependencia. Este é o elemento, a interdependencia democrática, que quer decir que nos forza a chegar a acordos, a acomodar, a non impoñer o Estado, a non recurrir institutos, como se acaba de poder, a non publicar sentencias como a que publicou o Tribunal Constitucional. Gran demostración de nacionalismo español, que logo podemos volver a existir. Por tanto, que é a esencia de a idea de unha cultura mayoritaria, como un territorio que ten unha cultura, unha soa lingua, o lingüismo, o federalismo lingüístico é o elemento fundamental. Decía antes, tamén as emocións, claro que sí, porque aceptamos entender que o federalismo é unha paisaxe fría de institucións e deseños moi requintados, pero que o propio nacionalismo son as emocións. O nacionalismo, na moita parte, boa parte, non de todo, aí distingo tamén entre tres tipos de nacionalismo.
hai unha certa tendencia a empregar emocións que son moi vistosas e moi efectivas políticamente, como son a xenreira, o resentimento, como estudiar de ciencia política, a promoción do resentimento, do odio, como as mobilizadoras. O federalismo ten as súas propias emocións, non é simplemente un esquema intelectual e xurídico. A emoción do federalismo é a empatía, a capacidade de ponerse en lugar do outro, é o que facilita precisamente esa idea federal, decimos sempre, que ven de fedus, de federación, de acordo, sí, pero ven tamén de fides, de producción política da confianza. O valor indoeuropeo a raíz de anos. Fides, confianza, de xerar confianza entre os actores. O federalismo, por lo tanto, nesta perspectiva plurinacional, decía ao comezo, esta é unha causa, evidentemente, necesita unha causa ideolóxica, pero hai tamén unha vantaxe. Esta é un experimento que se vai facendo por séculos, que o que en España entendemos por excepción é a norma. O 65% da población mundial vive en sistemas políticos federais. A excepción son os sistemas unitarios, non os sistemas federais. A ver se nos acordamos de unha santa vez. Temos exemplos de todo tipo, que por lo tanto se está realizando e podemos comparar e ver que institucións, que sistema fiscal funciona mellor, que distribución de competencias, si sirve de algo ordenado ou temos que pensarlo, no que cada vez máis estamos de acordo así. Pois, estas son as preguntas. Que así pensado, decíamos, isto non é a comunión dos santos, a ida da terra, isto non é unha Arcadia feliz. Hai un problema que non se pode ocultar, é que a manipulación das emocións como odio a xenreira, o agitar e tremolar das bandeiras, é moito máis mobilizador políticamente. É máis elemental, pero máis mobilizador. O discurso federal é de propoñer solucións máis complexas a problemas e situacións complexas e, por tanto, menos acaído, se se quere, non porque non teña emoción, sino porque a veces é máis requintado, require sutileza, require negociación, e máis vale un insulto que tres argumentos ben tramados. E isto, pois, o estamos comprobando, todos os nacionalismos se retroalimentan, e pouco espacio hai para se o nacionalismo quere desviar a súa posición, porque enseguida, no caso de Esquerra, no caso de Cataluña, se quere introducir, sí, pero non sei que mantemos o bilingüismo no futuro Estado catalán, pois enseguida se saen dos centros fundamentalistas a decir que non, que o castelán, el idioma do imperio, que hai que abolir e expulsar do sistema educativo e comunicativo de Cataluña. É moito máis mobilizado, e hai que reconocer. Os argumentos, foi que pasar moitas veces en política, que os argumentos máis mobilizadores son ética e políticamente impresentables, e, por contra, os máis presentables pois teñen serias dificultades de movilización porque requiren ideas, conceptos, argumentacións. Pero iso non quere decir máis que iso. Como decía Aureliano Pereira, membro esquecido do Partido Republicano Federal Galego de Lugo en moitos anos, no século XIX, decía todo iso que quere decir, que non se nos fale de xestión, que non se nos fale de técnicas, de dereito, non menos, sino máis política. Isto quere decir que todo isto hai que traballarlo. Quere decir que hai que traballarlo políticamente, que non podemos seguir facendo o federalismo sin saberlo, sin mencionarlo, a máis das palabras, claro que sí, que os vocabularios se van a loita fundamental, as ideas, os argumentos, que estamos en retroceso, non hai que deixarse lá, claro que é unha batalla política, máis política, que decía Aureliano Pereira, os socialistas republicanos defendemos máis, non menos política, por certo, a mesma, remato, a mesma consigna dos federalistas europeos, máis política, máis democracia, non máis Europa, oye, máis Europa si é para máis política e máis democracia, non nos vale calquera Europa, non é Europa dos mercados desregulados e do capital financiero, oye, federais din máis política porque máis democracia. Por certo, non tengo unha pregunta. Estamos en vísperas de eleccións europeas, eleccións estatais, eleccións autonómicas, eleccións locais. Que perspectiva e visión belicella ambos os catro niveis de loita política? A Europa dos Estados, que crees? A Europa dos povos, da que tanto se fala? A Europa das cidades? A única visión
que incorpora as 4 dimensións fundamentais como goberno multinivel de batalla política e o federalismo. Podría reflexionar sobre isto. Por a miña parte, máis nada, moitísimas gracias. Estamos aquí para si me lucha. Hai unha opinión extendida en algúns sectores da teoría política especializados sobre o feito de que a actual conformación do Estado autonómico despois da creación que se fixo do Estado de Autonomía e da Constitución do 78 ten moitos visos de semellanza co Estado federal, non? Vamos a ver. A mí o que me preocupa, a pregunta sería unha das primeiras, que plus pode aportar comparativamente a respecto do que ten na actualidade nese Estado autonómico, que plus podería aportar esa nova creación de un Estado federal en España? Que plus aportaría, es decir, que cousa? Vamos a ver, a mí o que me preocupa como galego fundamentalmente é algo que se tocou, que o tema da corresponsabilidade en concreto do fondo do funcionamento do que está constituído no texto constitucional actual, que é o fondo de compensación interterritorial, é dicir, a solidariedade entre as comunidades e as regións de país. Como quedaría Galicia, falo como galego, como quedaría Galicia nesa futura conformación. Estou completamente de acordo, porque venho mantendo algo que xa se dixo, eu nego a figura esa tan extendida da asimetría no federalismo. O federalismo simétrico, a mí parece, defendo contra moitas posturas, que é unha pura entelequia. Só se pode utilizar, digamos, como argumento, pero a praxe, claramente, por exemplos que existen no mundo, na historia política, de que eso é puramente inteléquico. No caso de España é evidente, non se pode pensar que somos comunidades parecidas moito menos as 17 ou 19 do Estado español. Vamos a ver, hai outra cuestión que me deixa un pouco perplexo, que é o tema da soberanía. Se non un Estado desaparece, como parece que se insinúa ou se dice, o concepto de soberanía e a praxe de soberanía que se quere, digamos, sustituir por esa chamada soberanía compartida, a mí, francamente, iso chirría moito, porque se desaparece, repito, xa, para decirlo sin términos implícitas, para non entenderme en consideración máis fondas, o concepto, a praxe da soberanía, que queda? E a última reflexión, que é unha reflexión moi simple, moi sinxela, é que, digamos, a tradición histórica que temos en España sobre o federalismo, tristemente, pois pode justificar de unha maneira esa, digamos, enreira, esa, digamos, animadversión que pode haber hacia a figura, non? Porque, claro, temos a experiencia da Constitución do 73, da Primeira República, tal, que precisamente non foi unha maravilla. Entón, ese tipo de cousas, que supoño que se estudiarían no libro, etc., poderan dar a mellor falta explicación histórica, que non valen en términos absolutos, porque evidentemente a historia é mutable, e os tempos que me servir para algo, para cambiar as cousas. Bueno, se teño moitas máis cousas, pero claro, quero deixar o resto das persoas as preguntas. Moitas gracias. Bueno, como sobre ese tema pues, temos dialogado algo destas cuestións, pasarelles tamén parcialmente a quien me acompaña hoxe na mesa. Vamos a ver, primeira, que é o que aporta o Estado autonómico e federal? Neste sentido, decía eu antes, fixemos durante moito tempo en España federalismo sin decirlo, pero o retrato é incompleto. Como, diríamos, sería mellor e máis acaído retratar o proceso de todos estes anos de experiencia do sistema que se chamou despois, na denominación inicial Estado das Autonomías.
Pois, como unha doble experiencia, hai unha tendencia e unha contratendencia. Hai unha tendencia federalizante, no sentido en que os poderes das comunidades autónomas foron crecendo, no sentencia do Tribunal Constitucional que considera os estatutos como que no constitucional, por lo tanto, tocando prácticamente rango constitucional, é dicir, que se avanzou en algúns aspectos no ámbito competencial, na capacidade, porque moitas veces o federalismo é unha escola de autogoverno e un laboratorio, como din Madison, un laboratorio. Por lo tanto, un dos elementos fundamentais que temos que introducir na ecuación é a enorme capacidade de autogoverno, en contra do que se di, que teníamos a dos comunidades autónomas, que non é ninguna tontería. Na súa capacidade de crear unha administración, de responder aos problemas dos cidadáns, de diversificar e ofertar políticas públicas diferenciadas, e por isto hai estudos empíricos moi concluídos, de tal maneira que hai unha enorme capacidade de autogoverno, e autogoverno que non sempre foi seguidista, senón que se experimentou con solucións distintas a problemas unhas veces específicos e outras comuns. Co cal esa dimensión de laboratorio e de experimentación que os clásicos do federalismo sempre citan como un elemento fundamental frente á República Unitaria se produciu. A isto compre que dir outra cousa. Temos investigacións empíricas recentes que demostran que isto de que os temas de autonomía serviu para acentuar as desigualdades non é certo. Non é certo. O Estado de Bienestar se desenvolveu, as comunidades autónomas con erros, algúns, problemas, fracasos puntuais, hai estudios ben serios, empíricos e con datos que demostran que non se acentuou, que respondeu ben ao desafío das desigualdades, pese ao ritmo moi diferente, aos gobernos ben diferentes e a evolución do sistema. Pero claro, conjuntamente con esta evolución, diríamos, federal, houve procesos de desfederalización do sistema. Uns deles, pois por caso, entrada na Unión Europea, competencias exclusivas das comunidades autónomas pasan a ser negociadas por quen ten competencia no Estado, son o Estado da Unión Europea, que negocia son os Estados. No cual hai unha certa drenaxe. Logo, políticas de recentralización, por exemplo, un uso abusivo, hemos comentado isto e está por escrito, de leis orgánicas ou leis de bases, onde o básico, o chamado básico, o Estado pon as bases e as comunidades autónomas desenvolven, foi desenvolto elefantiáticamente da maneira que se entendía por base calquer cosa, un orden ministerial mesmamente, xa non unha lei, unha invasión competencial sistemática das comunidades autónomas. E iso se introduciu e non hai que negarlo, de unhas dimensións extraordinarias. E logo, se anterior tamén o propio Tribunal Constitucional, non hai cal, outra tarea, nos aspectos recoñecendo e dando pé a esta extensión do que se chama legislación básica, ou mesmo leis orgánicas, que sean leis orgánicas como a de educación, que van directamente competencias exclusivas das comunidades autónomas. De maneira que o panorama é un panorama de evolución, de conflicto, no que temos mecanismos de federalización e mecanismos de desfederalización. Por lo tanto, pode decir, retomemos, como algúns din, a índole federal do federalizante do Estado español para decir, por que prediquemos solucións federais a un Estado federal. Non volvemos a temas. Hai que recentralizar. Porque enseguida o que temos detrás é a recentralización. Cuidado que eso de educación nos leva a cambiarnos. Non, busquemos coordinación horizontal, certo? O se vemos como é útil aparente a abstracción dos conceptos. Si pensamos non en verticalidade e xerarquía, sino en horizontalidade e en rede, entenderemos que diríamos a coordinación necesaria do Estado federal faise non porque coordina o Ministerio de Madrid, sino que se fai porque as conferencias sectoriais teñen que ter unha dimensión máis de horizontalidade. Pero claro que é necesaria coordinación, pero coordinación non xerárquica, que non quere decir que desde Madrid, donde se controla e se impoñen as condicións. E aquí hai moito para experimentar. E, por certo, tamén hai estudios, como estudios empíricos, que demostran que unhas conferencias sectoriais non funcionaron, pero outras sí que funcionaron e hai contactos entre as administracións que foron moi fructíferas e áreas como sanidade e que a cousa foi ben. Pero parece que o panorama pode ser ese, é dicir, temos aspectos federais, o federalismo non é unha fórmula, non podemos decir, temos que federalizar o Senado, pois é unha saída, o problema que se nos plantexa aquí pois é de certa complexidade. Un Senado, digamos, a representación territorial faise desde a Cámara de Diputados, que diputado non representa un territorio e que senador pois non ten ideoloxía, verdad? Pois, como se vota, por partidos, onde está a representación territorial? Podemos formular de outra maneira, facer o modelo alemán, todo isto é experimental. Pero un Senado de Executivo, na tradición española, non se llama ideolóxica. O
Co que quero dicir que máis que aporta isto? Pois é unha óptica. Primeiro, entender que estamos nun sistema federal en que todos os manuais de política comparada máis solventes entenden que este é un sistema de trazos fundamentalmente federais e, por lo tanto, temos que buscar unha política comparada que elementos nos poden servir na propia experimentación que facemos nós, pero estamos falando dun mundo de iguais e donde está o federalismo americano, ten uns problemas, hai moita devolución e, de repente, se afunde a industria do automóvil de Detroit e o Obama ten que intervir desde xeito centralizado porque ten mecanismos federais para... Isto é unha evolución e hai mecanismos e están estudiados tamén mecanismos fiscais de distribución da renda, de como se hai ordinalidade ou non ordinalidade na contribución. O elemento que se apunta na tua intervención, o tema evidente é o tema de solidaridade. Cando se fala da simetría, eu entendo de unha perspectiva de igualdade material, unha perspectiva de esquerdas, é inaceptable. Todo que seja tocar fondos e mecanismos que sexan de redistribución das pensións, etcétera, todo eso, desde o punto de vista eu vexo intocable como non se garanta. Isto non é romper e cada quen vai ao seu. Estamos nese proceso, e iso sí que non é federal. A simetría quere decir na capacidade de organización territorial e moitas capacidades que se poden desenvolver de maneira extraordinaria, pero mantendo un norte de esquerda é innegociable. E, ademais, non só de esquerda, é unha óptica republicana federal, porque o federalismo nace precisamente para prover, por decirlo como a Constitución 1603, para que os simbióticos se presten apoio mutuamente. É unha idea tan innovadora que xa está en autoexuda. Un dos ideas fundamentais para no norte de Europa facer unha federación frente a ideas de Bourdieu, de construir unha gran monarquía territorial centralizada, é dicir, pensemos menos no exército e pensemos máis na distribución. Por tanto, que aporta? Pois é sobre o vocabulario, e sobre experiencias, e acudir a política comparada, e, sobre todo, unha cousa, e remato con isto, e non decir, os españois temos inventado unha grande cousa. É un Estado que nin é federal, nin é unitario. Non temos inventado nada, somos un caso máis, e a propia evolución do sistema está moi aberta a esa experimentación. Soberanía compartida, a expresión sería chamativa se fora a miña, ficais, pero esta é de Nixon. Esa é correcto, claro, a idea de que se pensamos unha república composta, por eso non é república unitaria, porque a república ten que ser, como se nos di na tradición xacobina, única e indivisible. Pensamos que é ser única e indivisible, porque se temos nobles, se temos poderes feudais, etc., pero mira, supoño que iso xa estará resolto, podemos prescindir do que foi no seu momento a eterna república única e indivisible, xacobina e ultracentralizada, podemos permitirnos outra cousa. A soberanía compartida é esa idea de que o poder non reside. Unha sociedade globalizada, menos na Unión Europea, temos un lugar para pensar que ninguén teña poder ilimitado algún. É dicir, é inútil para pensar un sistema en rede complexo e, sobre todo, para sustituir unha vez o pensamento da xerarquía que está por riba e que por baixo na horizontalidade da competencia, distribución competencial, que é o que corresponde á cidade, que é o que corresponde aos estados e ás comunidades autónomas. Por certo, e a capacidade da ciudadanía, porque isto é moitísimo máis complexo dunha cultura democrática. Como atribuímos responsabilidade no sistema multinivel? A veces estamos aquí dicindo que o Concello, resulta que a Xunta que está facendo a competencia. Non, que Bruselas? Non, Bruselas non, oiga, isto é competencia do Estado. Estamos con unha ciudadanía a altura, cultura federal, quere decir, que xa a cultura cívica é difícil de obter a cultura da accountability, do control, un sistema que requiere un público atento. Eso decía, de onde depende todo ese sistema? Dos meus deseños, que poden facer unha recrutar, os deseños institucionais. Isto depende destes deseños, non? The people themselves, sempre emplean esa expresión. Depende do povo mesmo. Temos unha opinión pública atenta, temos unha prensa que informe, temos mecanismos de que esta idea fundamental. Por demais, finalmente, a tradición histórica atribúese a esta idea, esta famosa, obrigatoriamente teño xa que integrar a Universidade Nacional que ten dentro. E como iso non o podo facer reconhecendo que antes de España, porque o mayoritario, o nacionalismo mayoritario non o vai permitir, había estados, o cual é certo que non era así, é dicir, non había partes antes de España, a imposibilidade de recoñecer que houbera partes teóricas, que é o problema do debate das constituintes do 31, a imposibilidade teórica de recoñecer que antes de España houbera algo que non fora España. Pero a vez, a frustración de que España non é só unha nación única leva a vetar a expresión federal por ese tipo de discurso e intentar buscar unha solución diversa, distinta. E de aí sale a idea esta do Estado integral, o 31 do Estado autonómico. Cal é o problema?
O problema é que non é real, non é visible para os ciudadanos. Por eso en España a ninguén lle gusta o Estado autonómico. A uns nacionalistas porque lles parece que é pouco, e a outros porque lles parece que foi demais. Porque non ten o máis importante en política, que é a legitimidade do momento, da súa configuración, da súa creación, da súa consciencia do que estamos a facer. E esa omisión tan típica da Constitución Española, do seu título octavo, que non sabemos o que somos, ese silencio deliberado do Constituinte do 78 é o gran silencio que estamos a padecer hoxe. É dicir, existe algún problema para que a nosa Constitución poidera decir, pero mira a diferencia conceptual, que efectivamente desinflamando os conceptos de soberanía, desinflamando os conceptos xa cansos de nación, é dicir, España constituíese monarquía parlamentaria formada por as seguintes comunidades autónomas, non digo máis, pum, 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 pum. É tan importante eso, pois habría moitísima xente que sería incapaz de asumir, porque lle supondría que entón España era o produto da suma das súas comunidades autónomas e non as comunidades autónomas un derivado de España. E este é o eterno error no que estamos, non sei se me estou a explicar. Embargantes, aqueles países que son que de sentarse no momento constituinte, e é un mito, o momento constituinte sempre é un mito político, porque non é verdade que os Estados Unidos, cando se foi a Federación, foran estados, tal como os entendemos, ou non é verdade que Bélxica, que era un só estado, e agora é un estado federal, é uns poucos, que sendo un estado, hoxe é unha federación de dos. Por lo tanto, o mito constituinte é que é de crear ese tipo de fenómenos. Se abandonamos o concepto de soberanía por un lado e o concepto de nación, poderíamos perfectamente reformar a Constitución dicindo eso. España é un sistema de monarquía parlamentaria que ten por as seguintes comunidades autónomas. Isto supón varias cousas. Primeiro, sacar da Constitución feitos diferenciais, porque todos partimos en plano de igualdade. É dicir, vamos a construir o centro, non como a Constitución do 78, que dá por presumido que o centro xa existe e construir a periferia. Esta é unha visión completamente distinta. Porque cando ti tens que construir as periferias te dicen, non, eu teño un concierto económico e non tens que poñer na Constitución, senón non entro. Claro, cando construyes o centro, e digo, vale, que te vas a non me preocupo que teñas ti, preocúpame o que é de todos. Esa é a visión federal. A nosa é completamente distinta. Por lo tanto, poñer a verdade arriba da mesa é o primeiro. Por qué? Porque se non hai esa identidade, non hai pacto de lealtade. Nas federacións hai lealtade ao pacto. E o pacto exprésase nese artigo da Constitución dos Estados Unidos, onde os estados forman unha federación. O a Constitución de Argentina, o Estado de Rosario, o Estado de Santa Fe, o Estado de Rosario, o Estado de tal. Despois serán máis de dereita, serán máis de esquerdas, tendrán máis grados de capacidade de autogoberno ou menos grados. Pero o que teñen é consciencia de que son. E nós, perdona un pouco a vehemencia, pero que é un tema a citar, e nós non temos consciencia de que somos. E ese é o noso gran drama. Será a primeira vez que nunha Constitución futura non aparece a denominación do que ese país, Estado, nación ou que sexa. Unhas veces se lle chama Estado integral, outras veces se lle chama de outra maneira. É dicir, esa anomia, esa falta de nome e tal, a mí parece ridícula en todos os aspectos. Sí, pero esa non se Despois, o tema da legitimidade dunha Constitución ou dun sistema. Quen outorga esa legitimidade? Os ciudadanos que votan. Estamos de acordo? Sí. Pero eso lévanos ao problema da soberanía, o tema da soberanía. Perfecto. En 1956 escribía Friedrich, que non era precisamente un revolucionario de esquerdas, decía que os xuristas, basados na súa idea e no seu principio de que todo Estado ten que ter unha soberanía indivisible, siguen esforzándose en buscar na federación unha cousa que sinceramente non existe. E esa cousa se chama soberanía. E tiña toda razón. Nos sistemas federales, a palabra soberanía non ten moito xeito, porque ao final só se reduce unha soa idea. O voto de cada un. Porque eu sou soberano cando voto no meu Estado mesmo, e podo votar, ou sou soberano, é absolutamente, como ben decía Ramón, horizontal nese sentido. Non hai máis soberano que a xente cando exerce o seu dereito de voto. E eu podo ter identidades diversas. Podo votar dun xeito como galego, podo votar de outro xeito como vecino de Compostela, podo votar de outro xeito como español e podo votar de outro xeito como ciudadano da Unión Europea. E esas identidades as administro eu. E eu sou o mesmo soberano, por lo tanto, sou un soberano contradictorio entón comigo mesmo. Non sei se estou a explicar. Esa é a fórmula, a xestión desa diversidade.
ser quen de poder facer. É como cando nos din todos os sistemas electorales fan trampa, ningún sistema electoral é representativo, e que ninguna persoa coincide nas súas preferencias políticas con outra. En embargo, cando vas a votar, sin embargo, decantaste por un. Claro, pois isto é o mismo, un pouco a forma de entender a soberanía, non é un problema de xerarquización, de que teña que haber un centro superior de imputación, sino que é un problema, sinceramente, de transversalidade. Todos somos soberanos cando exercemos os nosos dereitos. Libre e democrático. Bueno, era o que quería exponer. Desde una perspectiva nacionalitaria, es discutible, ¿no? Pero desde la perspectiva de partido, de nación cultural, se podría mantener que en el Reino de España existen 4 naciones. Son 2 países castellanos, ou a pequena España, que non se chamar, que os países cataláns, o País Vasco, incluindo Navarra e a Galiza, non? Son 4 entidades nacionais constituídas. Desde unha perspectiva cultural se podía defender isto é discutible, non? Pero quero argumentar se habería suficiente cultura federal no Reino de España para admitir desa perspectiva nacional que existen fundamentalmente 4 entidades nacionais. Se admitiría un proceso constituinte federal no que os protagonistas foron os cidadaos das diferentes 4 nações que constituen o Estado, están dentro do Estado. E a partir de aí elaborar un proceso constituinte non dos protagonistas foron os cidadaos desas distintas nações, non o reino central do Estado que decide que España, que o Reino de España se reestructura de unha forma federal. Habrá que darle o protagonismo dunha perspectiva auténticamente federal ás entidades que queren federarse, que queiran unirse. Isto é discutible cuáles son os objetos desas entidades, pero nunha perspectiva nacional podría defenderse isto, e se admitiría isto. Podría dixerse, que os andaluces non se consideran parte da nación castellana, parte dos países castellanos desde un punto de vista lingüístico. Penso que sí, pero en todo caso, eles estarían protegidos, porque nese Estado federal, seguindo o modelo da Unión Europea, habería decisións que habría que tomar por maioría, outras por maiorías cualificadas, como pasa na Unión Europea, e outras por unanimidade. E iso tamén sería factible. Se o modelo da Unión Europea de unha estructura política cuasi federal, confederal, de alianza de Estados, donde se pode sair fácilmente, se pode sair, non? E donde os Estados que están en minoría teñen unha posibilidade de un dereito de veto, porque na Unión Europea os pequenos estados, algunos estados medianos e algunos grandes poden constituir unha minoría de veto frente a unha maioría esmagadora ou aplastante. Entón, nesa situación se podría configurar un Estado de tipo federal confederal, con elementos incluso confederales. Hoxe mesmo os Estados autonómicos españoles ten elementos de tipo confederal, como é o Concerto Económico Vasco, ou con a Diputación Foral de Navarra. Que é un elemento, aí se le podía explicar a xente en que consiste a soberanía compartida, asociada. No Concerto Económico Vasco, como sabedes, e os concertos económicos, é necesario que haxe un acordo entre as diputacións forais e o goberno do Estado. Ese acordo vai ás Cortes e as Cortes danlle forma de lei, pero non poden mover ni sequer unha vírgula, non? Danlle forma de lei a ese acordo asociativo acordado entre os representantes do goberno vasco e os representantes do goberno español, e as Cortes poden negarse a darlle forma de lei, entón non vai adiante, pero se prorroga o anterior. Entón sería un elemento de confederalidade. Outro elemento de confederalidade sería decisións que afectan a todos que terían que ser unanimidade. Outro elemento de confederalidade sería a posibilidade de, se as cousas van mal, que algún dos Estados membros federales poda sair e non pasa nada, como pasa en la Unión Europea. Que vos parece a vos esa configuración que habría que elaborar, pero habría suficiente cultura federal do Estado para abraxar un proceso que é o único que pode dar satisfacción aos nacionalismos periféricos, porque se non se arranxa así e ninguén desa situación, a maioría
de representantes na Cámara Federal, dese Estado Federal, seguía sendo senadores de fala castellana, de cultura castellana. O sea, os países castellanos tenían maioría, pero había que tomar decisións, por exemplo, en materia lingüística, decisións que si serían unha unanimidade ou que os legisladores, os senadores de lingua castellana nunca se poden impoñer ás minorías dos senadores de lingua non castellana. Sería o problema lingüístico. Na miña opinión, o que propós non é un Estado, senón un conxunto de Estados. O federalismo é unha forma de Estado, dun Estado único que é federal, non de varios Estados diversos. E ademais, a perspectiva... Sí. Antes de que ella sería unha consulta, vamos a ver, que iso penso que é importante na pregunta que plantexas. Vamos a ver, o planteamento que facemos desde a mesa, no libro, como o libro tamén de Francisco Camaño, estamos falando dun Estado federal. É convinte, porque se fala constantemente, e sai do debate político, e o tío que ibas a apuntar na túa intervención, a idea de, bueno, Estado federal confederal. Non. Son opcións completamente distintas e diferentes. O Estado federal é un Estado federal. A confederación é, primeiro, un acordo internacional, é un tratado internacional. A ver se sabemos, e falemos claramente dos conceptos, é un tratado internacional. Os Estados, dous membros da confederación, siguen sendo Estados, e son os que manteñen a realidade internacional, siguen Estados soberanos, que distingue. Por lo tanto, é un acordo internacional entre Estados. 3. Para que ese acordo? Para poñer en común algo que realmente se chama dieta, un goberno que ten escasísimas atribucións, pouquísimas competencias, casi ninguna. 4. A cidadanía é cidadanía dos Estados, non é unha cidadanía común da Confederación. 5. É doado sair non unilateralmente de ollo, sair nos termos no que sería Confederación, porque mesmo nas confederacións, que é un tratado nacional de Estados, e por tanto non é un Estado, non ten a ver co federalismo, é un acordo internacional, hai que sair mesmo na Confederación de acordo co establecido e postulado no tratado. E sexto, creo que vou polo punto sexto, as confederacións tan e así que son formas tan inestables de goberno que todas as confederacións foron transitorias e deron lugar quer a estados independentes, quer a federación, Confederación Helvética, Norteamericana, etc. Son formas transitorias. Pero non perdamos nunca de vista, cando se fala de federal, arranxos federais confederais. Non, a confederación non ten nada que ver, é outro mundo, un tratado internacional entre estados para poucas cousas, cun tratado, non unha constitución. Nada que ver, por lo tanto, conceptualmente, o que é unha federación. Por lo tanto, cuidado con o vocabulario, porque non podemos falar de arranxos federais confederais. Son dos mundos aparte. Nada, en relación, é moi breve, só leer esta cita, nada máis. Esta relación entre nacionalismo e federalismo, Miquel Camilari, xa non está con nós, porque foi un dos grandes estudiosos destes temas en España, ten unha cita verdadeiramente maravillosa que pon de manifesto que é o que tento leer por que o federalismo é incompatible con o nacionalismo en gran medida. E diz o seguinte, leo literalmente: el federalismo y el nacionalismo pueden ser compatibles si y solo si el federalismo se somete al nacionalismo. Cuando el nacionalismo se somete al federalismo, o sea, el proceso inverso, aquel empieza a desaparecer. Cuando el federalismo se someta al nacionalismo o a los nacionalismos, se transforma en otra cosa. Es una técnica jurídica y política de organización territorial de un Estado. Y este es el gran problema. En España yo tengo muchos colegas que piensan que el federalismo son un conjunto de técnicas para organizar un Estado nacional, no un sentimiento, no un pacto de fondo, no un arraigo político, un pacto de ciudadanos diversos. Y al revés, por eso los países federales non hai grandes dosis de nacionalismo. Hai unha cultura federal que fai co nacionalismo quede situado en outros espacios que existe, por suposto, culturais, manifestacións políticas, pero non tan significativas en termos claros, como para poder inestabilidade do sistema. E ao revés, por lo tanto, donde hai nacionalismo fortes, as solucións federalistas non son posibles. Cada día se case formulacións confederais, pero en modo alguna un Estado federal que é o que nos estamos a tratar aquí. Un único Estado. Non sei se cuanto a la técnica de organización del Estado, mismo clara sería la de la organización
administración de la administración única. Sí, Eso por una parte, pero por otra, yo la pregunta que es, si hubieran cambiado las cosas en cuanto al debate famoso de Ortega con Azaña, en el caso de que Ortega y Gasset hubiera sido presidente de la República. yo creo que no, pero en todo caso es curioso que la posición de la administración única de Manuel Fraga, yo lo defendí en su momento, fuese la misma que defendían los catalanes en el Estatuto de Autonomía declarado constitucional. Es decir, los dos querían la administración única. ¿Y por qué a mí no me convencía? Porque precisamente para una visión completamente distinta. Yo como gallego quiero pagarle a la administración de Galicia las cosas que hace por mí y en una caja distinta a la del Estado por las cosas que hace por mí. Esto es, el federalismo exige responsabilidad y por tanto determinar dónde hago las cosas y quién responde ante mí como ciudadano. Y yo quiero saber que las cosas que hace la Xunta de Galicia o la Generalitat de Cataluña responda de qué. Y por tanto voy a pagar mis impuestos a la caja de la Generalitat. O voy a exigirle a la administración autonómica. Pero no le voy a exigir a la administración autonómica cosas que son de otra administración. Y este es uno de los elementos dramáticos que tenemos, de hecho, en nuestro país, que es que el alcalde le echa la culpa a la comunidad autónoma al ministro de Interior y al ministro de turno a Bruselas. Y esta pérdida de cadenas de responsabilidad es justamente lo contrario a la responsabilidad del ciudadano en un sistema de gobierno. Y esto se acentúa extraordinariamente con el famoso federalismo cooperativo, que es de donde proviene la administración única. ¿Por qué? Porque el federalismo cooperativo, a base de poner en común e gobernar por consenso, é recentralizador de competencias, dous, é ineficaz porque requiere consenso, se xestionar un consenso, como todos sabemos, dispara os costes de transacción ao infinito, porque ponen de acordo a todos os actores, porque é un sistema burocrático, terrible, lento, e aparte de eso, ten outro problema, que é antidemocrático no sentido de que impide a accountability dos ciudadanos, o control dos ciudadanos, que se está facendo en cada nivel, dilúe a responsabilidade dunha noite onde todos os datos son pardos, que ninguén sabe de que responde de que, porque todos participamos da decisión. O que diluímos a responsabilidade e con elo eliminamos el problema. Bueno, pois moitísimas gracias a Ramón pola aportación, pola nova aportación que acabo de facer con este libro, tamén ao profesor Francisco Camaño. Penso que ha sido un debate moi importante, pero penso que xa temos que rematar e, conseguintemente, pois, moitas gracias. O libro Nacionalismo e Federalismo podelo atopar aí fora, gracias á librería Couceiro. De novo, moitísimas gracias a todos.